as partes dun arado. E tivemos que preguntarlle a un castellano de campo. E dicirlle, porque o dicionario non había maneira de velo. Este é un poema de Manuel María. Este é un poema de Manuel María, é un poema que se fixo de urxencia pois para lle cantar aos nenos, para que souberan non como nos pasou a nós, que tuvemos que tarde, co libro de Neiravil, as memorias dun neno labrego, démonos conta de que a nosa lingua valía para estar escribida nun papel, que era digna naquel papel. E entonces esa mesma sorpresa levámola cando vimos a primeira película doblada ao galego. E un alemán decía Lis Cacán, e dicías ti, hostia, macho, o alemán aquel das SS dicindo Lis Cacán, non che cabía na cabeza. Todo iso foi a nosa aprendizaxe. Esta canción eran poemas do Manuel e que cantamos na noite dos tempos, sobre todo para lle dicir aos nenos que cando non teñan xoguetes que os poden fabricar. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chavella e unha rella furadora, feita dunha lata vella, feita dunha lata vella, feita dunha lata vella. Ten orelleira rabela tan luída e rematada, que namora mirar prela, que namora mirar prela, que namora mirar prela. O meu arado é tan feito que pode incluso esfender. Labra Dios a barbeito, labra Dios a barbeito, labra Dios a barbeito. Teño xa que darlle estreno o meu arado arador, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno, o meu arado pequeno. E non sei onde hei de ir, buscalos pois que preciso, buscalos pois para xunguir, buscalos pois para xunguir, buscalos pois para xunguir. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. É que aquí hai 400 voces para aquí hai 4 voces e xa non saben en cal meterse. Esta podía ser unha preocupación por defectos da profesión, non somos mestres, e entonces apetecía ter cancións para cantar na escola, aínda que foran prohibidas. Quedannos moitos silencios que desenterrar e os cantores, que son relatores dun tempo, teñen que ser proba evidente de todas esas cousas. O Manuel María tamén, nós musicamos moito a Manuel, porque ademais de ser un amigo noso, era da mesma matria, e non sei se vos dixeron, pero tamén nas verbas que son propias dunha comarca lingüística, dunha zona lingüística, pois existen uns efectos especiais que aproximan máis. O Manuel, pois di como a nós aira, e di ceio, mete o ie pentético no medio, e cando a min alguén me di ceio, eu vexo no ceo máis estrelas, alúmanme. Cando alguén me di primavera, que eu sei que o correcto é primavera, porque é o xenérico, por dicirlo de alguna maneira, pero é que a primavera, o ie pentético de novo, na terra xa, pois loce máis, ten máis flores. Eu que vos vou dicir, son fonemas que aprendiches desde pequeniño, que mamaches co leite da tua nai, e que por unha razón que lle pasa aos instrumentos que sonan por simpatía, ti rapidamente vibras canda ela. E o Manuel, claro, falaba como a nós, e utilizaba esas verbas nos seus poemas, e entonces recurrimos moitas veces a ele. O Manuel María fixo unha obra de teatro que se titula A lúa vai encuberta, que aínda non foi estrenada, mirade por onde, é unha peza dramática que pon en boca dunha muller este poema que vos imos cantar e que fala de todo ese silencio absoluto e total que hai sobre aqueles que defenderon a dignidade no 36, aqueles que morreron dando a vida, que era o único que lles quedaba porque lles roubaron todo, incluso o seu nome. Nós que andamos axudando a levantar fosas e a levantar os nomes e a dignificalos de novo, temos que agradecer que as poucas ou moitas liberdades que temos hoxe foron guardadas por eles, que morreron de pé defendendo a dignidade.
foron os que mal chamados, cando nós éramos rapaces, decían que eran bandoleros, que eran asesinos, que salteaban os camiños. Mentira, mentira, mentira. Eran guerrilleiros e defenderon a nosa dignidade. Manuel expresouno moi ben neste poema e decía así: guerrilleiro da patria soballada, famenta de verdade de vasoira. A tua palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Ti tiñas primaveiras lembradoiras e da vida fixeches dura espada pra loitar pola patria camarada, que silencio sentí nas corredoiras. Unha terra de nós ser o teu norte, un pobo traballador ledo e varil. Cunha conciencia viva, alerta e forte, e abatiute unha bala cegue vil. E nós que choramos a tua morte, empuñaremos tamén o teu fusil, pra loitar pola patria camarada, que silencio sentí nas corredoiras. Guerrilleiro da patria soballada, famenta de verdade de vasoira. A tua palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Podedes pensar, nós tamén por complexo, cando nós éramos rapaces e queríamos cantar as mozas, íbamos os dous a cantarlles. Eso chamábase ir a rondar as mozas, a declararte, decíalo cantando. E tiñamos que utilizar cancións sudamericanas para recuerdo aquella vez que yo te conocí. E cando empezamos a cantar, pois tivemos necesidade de cantos de amor. Estaba en Cuba aínda Pepe Neira Vilas e escribíase con nós e mandábanos os seus poemas a ver se algún chegaba a ser canción. Cando mandou 5 aos que lle chamou anainas, inéditos, eu sabía que aquel poema tiña música de seu. Íbamos gravar un disco a Madrid e entonces de urxencia montámola porque era un canto precioso de amor. Si tedes alguén a quen lla dedicar ou alguén contra quen querer, pois veredes que é unha canción moi nosa, sobre todo porque en Galicia falar das distancias no medio do amor é unha cousa moi común. Si coñecedes a emigración, sobre todo a de lonxe, veredes como se sinten as cousas do país. E bueno, pois dicirvos que en Cuba, por exemplo, con esta canción, que foi en Cuba onde naceu a letra,